cos Sabrentes de Cerdedo, que é unha formación que nace da Asociación Cultural Os Arxinas no ano 1994, que comprendía o grupo de baile e o grupo tradicional de gaitas Os Sabrentes. Co paso do tempo, desfixos esta asociación, quedando no seu lugar a Asociación Cultural Os Sabrentes de Cerdedo. Esta asociación foi creada para a conservación, o estudo e a difusión da música tradicional galega como parte fundamental da cultura e tradición do noso povo, centrando o seu estudo na comarca de Deza Tabeirós, Terra de Montes. Na actualidade, a Asociación Cultural Os Sabrentes de Cerdedo está integrada por dous grupos, o grupo de gaitas tradicionais, Os Sabrentes de Cerdedo, e a charanga, Os Sabrentes de Formación Tradicional. Eles son a gaita José Luis Troitiño Lavandeira, Manuel Campos Toimil, Gumersindo Pérez Soto, Rubén Troitiño García e Pilar Gaiteiro Taboada. A pandeireta, Carlos Blanco Martínez, ao bombo, José Cudeiro Rodríguez e Jesús Pérez Soto ao tambor. As pezas que van a interpretar esta noite son a Foliada de Barro de Arén, do repertorio dos gaiteiros de Soutelo, e a Muñeira de Rubiás, coñecida na nosa zona como Muñeira de Orense. Un forte aplauso para recibir os Sabrentes de Cerdedo.